entende o calquera persona que sepa algo de desenvolvemento local e de política económica. O domingo a Voz de Galicia sacaba unha información moi importante que ninguén valora no Concello de Baña e que temos que publicitar para que todo o mundo saiba, ¿no? Que o Concello de Baña é o concello máis pobre en renta per cápita de toda a provincia da Coruña e o cuarto máis pobre de toda Galicia. Iso saliu publicado na Voz de Galicia con datos estadísticos da propia Xunta de Galicia. Eu lle manifestei ao propio conselleiro por escrito, ¿no? E iso é o grave. E por que pasa eso? Pois pasa eso porque na Baña, como está pésimamente comunicada, non se instalou nunha industria, aparte porque non pode, porque non hai polígono, pero esperemos que eso se solucione e nun futuro exista un polígono, porque temos moi malas carreteras e porque a Baña non é capaz de tirar das parroquias do seu redor, ¿no? Todos sabemos que as parroquias que están cerca de Negreira viven en Negreira, as parroquias que están cerca de Santa Comba viven de Santa Comba, as que están cerca de Ames, como Zoritosende, vive de Ames, e as parroquias que están cerca de Porto Mouro, pois viven de Porto Mouro. E iso impide que a Baña vaya para diante, e fagotiza o Concello, ¿no? E o alcalde o primeiro que tiña que facer é fortalecer San Vicente, porque fortalecendo San Vicente fortalece a todo o Concello, ¿no? E así cada vez somos máis pobres, ninguén se preocupa de nada, non importa que perdamos a banda de música, non importa que perdamos o equipo de fútbol, non importa que perdamos as actividades culturais máis importantes, non importa que a carretera este mal comunicada, que gastemos 1.000 millóns de pesetas casi en facer esa obra, e que logo resulte que a carretera está mal feita, está mal comunicada, bueno, pois nada, se aquí a ninguén lle preocupa nada, pois así vai o Concello. Bueno, vamos a aproveitar estes últimos minutos que temos outro asunto que comentar ao noso convidado 2, Enrique Vázquez Naveira, que, por certo, noraboa, porque ven de ser elexido tamén membro da Executiva Provincial do seu partido o pasado sábado na Coruña. Efectivamente, moitas gracias, sí, efectivamente foi así, sí. Bueno, como valora, digamos, este congreso, o resultado, Moreda secretario? Bueno, eu estou tremendamente contento porque Salvador Fernández Moreda é un amigo de hai moitísimos anos. Eu colaborei con el moito tempo e moitos anos e agora sigo colaborando con el. Na comarca de Compostela sempre un grupo de xente decidimos apostar por Salvador. Salvador tamén dixo públicamente cando veu aquí a Baña e a Negreira e a outros sitios da comarca que el quería contar comigo na executiva. É un feito que a mí que lle honra a el e eu o único que podo decir é que estou moi agradecido e que desde logo non é un mérito meu en absoluto, é un mérito de todos os compañeiros da Baña, que temos unha agrupación que é, como sabes Emilio, a máis forte da provincia da Coruña, número de habitantes en relación cos habitantes do Concello, é dicir, temos unha proporción de afiliados moi alta, e bueno, estamos tremendamente contentos e ilusionados, e desde logo agradecidos aos compañeros da comarca que por unanimidade apoiaron a nosa candidatura, como son os compañeros de Negreira, os de Santa Comba, os de Valdodubra, todos os compañeros da comarca, dos concellos limítrofes, que por unanimidade nos apoiaron, non? Para min é un motivo de orgullo, e desde logo, o único que podo decir é que vou a traballar arreo con eles para que o partido vaya para diante e para intentar que os veciños coñezan as nosas propostas, as nosas ideas, e desde o respeto máis absoluto ás ideas dos demais, intentar demostrar que nós podemos facelo mellor para que na comarca pois teñamos cada vez máis peso, máis forza, e sexamos máis útiles aos veciños, que ao final é o único que ten que facer unha persona que se dedica a política, ¿no? Cousas útiles para os veciños, ¿no? Bueno, pois a candidatura de José Manuel Laje Tuñás, que desde logo tamén foi a gran derrotada. Bueno, eso sin ánimo de tal, porque eu tamén son amigo de Laje, e teño moi bons amigos que iban na súa lista, no seu grupo, vamos, de traballo. Eu creo que eso xa sabíamoslo moitos desde hai moito tempo, ¿no? Non sabíamos que Salvador iba a gañar o Congreso porque nos falábamos con todos os delegados e con todas as agrupacións, bueno, pateamos todas as agrupacións. E o feito de ser o presidente da Diputación terá o seu peso, digo eu, en concellos tanto donde goberne o seu partido como que non. Sí, sin ninguna duda, eso é a boa xestión, pois é un feito que fai que a xente pois este agradecida, este contenta, pero tamén é verdad que Laje é un home que é diputado desde hai 3 legislaturas, e que fai un traballo moi importante, que é un home moi traballador, e que é unha persona nova, con moita ilusión, con moitas gañas, e que é unha persona que podría facelo tamén perfectamente, non? Moi ben. O que sucede, eu creo que aquí se plantexaron dous modelos de ver a dirección provincial, de como deben de funcionar as cousas. Neste momento ganou o modelo de Salvador, e eu creo que, como dixo ben claro Laje, cando rematou o Congreso, que vai a botar unha man e vai a estar aí con Salvador codo con codo, como non pode ser de outra maneira, creo que non vai haber, vamos, nin o máis mínimo problema, todo o contrario, ¿no? Por lo tanto, todos contentos, ¿no? Os políticos o que teñen que facer é eso, é xuntarse para traballar. Que hai posicións diferentes, pois nos peleamos, discutimos, e unha vez que todos xa estemos todo solucionado, pois todos a unha para facer as cousas, ¿no? Non sei, dá a impresión visto desde fora que como si o poder dentro do que o Partido Socialista a nivel da provincia quedase en Coruña, non? Ou nas grandes cidades, en Coruña e Santiago. Non estou de acordo, non, Emilio. No, Sí, no, pero non estou de acordo porque se te fijas,
Da esa impresión, visto No, desde pero fuera, no, mira, fíjate en algún detalle, ¿no? Nunca, a comarca de Compostela, nunca tuvo tantas persoas na dirección do partido. É dicir, neste momento hai 3 persoas da comarca de Compostela na dirección provincial do partido. Nunca. Bueno, evidentemente nunca pudo... Eso tamén era unha reivindicación vosa, Claro, supoño. efectivamente. Pero, bueno, é un feito importantísimo, ¿no? Sempre era Santiago o que tiña o monopolio da representación, ¿no? Sí, E eu que traballo en Santiago, que estou neste momento falando desde o meu traballo en Santiago de Compostela, non vou a criticar eso, ¿no? Pero que teño claro é que tan importante para a comarca é Santiago de Compostela como A Baña, Touro, Tordolla, O Pino, Santa Comba, Negreira, Rois, Trazo, sí, Sigüeiro, todos os concellos que compoñen a área efectivamente, de tan Santiago. importante e tan persoa é unha como outra, e os dereitos teñen que ser iguais, e non pode haber veciños de primeira, veciños de segunda, persoas que teñan grandes inversións públicas e persoas que non teñan agua corrente ou alcantarillado nas súas casas, ¿no? Un socialista ten que defender a igualdad para todos os veciños e veciñas, e iso que nos defendemos. Por eso sempre dixemos que a comarca tiña que ter peso, e a comarca nunca tivo tanto peso. De feito, neste momento o 90% do voto da comarca de Compostela foi para Salvador, por non decir o 99%, na cidade de Santiago non, na cidade de Santiago houve unha división ao 50% máis ou menos entre repartido, moi repartido. Entre Laje e Moreda. Por eso Moreda pois apoiou os seus, non? As que ten que apoiar. Ainda que por suposto Bugallo ten 2 persoas da súa confianza na executiva, pero en concreto Moreda ten a 5 máis, non? Entonces, bueno, neste momento creo que temos un peso importantísimo, igual que os compañeros da comarca de Coruña, non? Non é solamente o Concello da Coruña. E haberá cambios, isto suporá cambios na forma de levar o partido a nivel provincial? Eu estou convencido de que sí, de que haberá cambios, de que haberá modificacións, e sobre todo de que haberá moito máis traballo, de que se farán as cousas mellor, de que teremos máis presencia pública, e de que os resultados tamén serán mellores, non? E iso é o máis importante, porque, eu repito, o único que importa aquí é que a xente vislumbre, que a xente vexa quen traballa e quen non traballa, non? E a todos chama tamén moita atención a ausencia de Bernardino Rama. Dábase por feito de que iba a estar. Bueno, es que eso, volvemos sempre ao mismo, eso solo foron filtracións de algunhas personas que decían continuamente que Bernardino iba a estar, cando hai 3 meses eu comentaba con compañeros teus da Voz de Galicia que eu estaba seguro de que Bernardino non iba a estar na dirección provincial. Entonces, claro, depende quen o diga, ¿no? Que información teña, que interés teña, ¿no? Bernardino estivo na executiva galega, está na Diputación Provincial, é unha persona moi traballadora, querida por moita xente. Aquí o que se pretende é que cada persona teña un posto ou 2, non podes ter 5 ou 6 postos, non? Entonces, bueno, Bernardino, eu creo que foi o primeiro que dixo, ademais, hai máis dun mes e pico, nunha xuntanza con Salvador, que él non quería estar na executiva. Eu fui un testigo de eso. Entonces, eu creo que aquí o que pasa é que hai xente que bueno, entre comillas, intoxica, ¿no? Non sei se por interés político ou por outro tipo de cousas, e conta cousas que non son verdad, ¿no? Eu sempre dixen que en política a política con mayúsculas se fai desde a verdad, ¿no? Es decir, para a política rastrera, para decir mentiras, para tal, esos son os politiquillos, ¿no? Esos son os que fan que a xente non crea na política, ¿no? Eu creo na política da xente que mira a cara, que mira os ollos, que di o que pensa con educación e respeto, que dialoga, e despois que chega a acordos ca xente. Eso é a política, non? O de estar engañando, dicindo trampas, contando mentiras, eso non é política. Eso poderá algunha xente valerlle para manterse no poder, pero moi ben, pero así nos vai, non? Enrique Vázquez, se nos foi o tempo. Gracias por estar connosco, un saúdo e moi bons días. Moitísimas gracias a vos, un abrazo, mellor.